Semana Galega de Filosofía, que tenga palabra en primer lugar Carme Adán Villamarín, coordinadora de aula. Buenos días. Dúas preocupacións fundamentais percorren a filosofía desde a súa orixe. Por unha banda, definir o espacio ético e político onde reside o ser humano. Por outra, cuestionar o estatuto ontolóxico e epistemolóxico da chamada natureza. Na edición da primavera anterior, a Aula Castelao de Filosofía asumiu a necesidade de pensar a cidadanía como centro da vida ética e política. Nesta 22ª edición da Semana Galega de Filosofía, a que agora damos comezo, a Aula Castelao de Filosofía escolle como tema fundamental de reflexión e análise as relacións de constitución e transformación do ser humano co seu contorno físico e biolóxico. Sen embargo, aínda que se necesiten dúas semanas galegas de filosofía diferentes para estes temas, ben é seguro que necesitaríamos moitas máis. Os lindeiros que separan as preocupacións éticas e políticas das ontolóxico e epistemolóxicas son cada día máis borrosos ou, incluso, non existen. Hoxe é unha cuestión ética e política definir que é natureza. Así, para algúns, a natureza segue a ser unha esencia inmutable, totalmente allea aos seres humanos e con un marcado carácter sagrado. Tamén é moi común entender a natureza como un recurso explotable ao servicio dos intereses do capital. Non faltan, entre as comunidades académicas, os que ven a natureza un constructo cultural que debe toda a súa realidade á vontade da razón humana. E por último, aínda a precio de simplificar en exceso, podemos indicar unha cuarta percepción de natureza como aquela que se concibe como un híbrido entre o dado e o construído, como un cíbor que pretende mostrarnos o carácter cultural da natureza e a naturalidade da cultura como un espacio para a transgresión das fronteiras entre a materialidade e o discursivo. O certo é que a palabra natureza é de uso cotián e recorrimos a miúdo a denominar de natural a unha manchea de eventos, situacións ou estados de cousas que a pouco que deteñamos a mirada os atopamos atravesados polos vectores da tecnoloxía e do capital, entre outros moitos. Entón, cando falamos de natureza, a que nos estamos a referir? A un espacio imaginario que non existe, romantizado polos soños dunha cultura fortemente destructora, ou máis ben, a natureza, o espacio que se construe desde a cultura, o lugar para pensarnos como seres humanos, que necesita un espacio físico e biolóxico para subsistir, o lugar para tecer unha inmensa rede de discursos que, como nun xogo de lentes, devolvennos unha imaxe transformada, cargada de significados desa materialidade. Dentre todos os discursos posibles, o imperio da ciencia e da tecnoloxía, da man do desenvolvemento económico, conseguiron cristalizar unha política da natureza enraizada nunha concepción do progreso como acumulación de verdade, destrezas para intervención e riqueza.
unha concepción do progreso ilustrada que hoxe debe ser cuestionada non só na súa dimensión de desvelamento da verdade, senón prioritariamente pola súa incapacidade para ser un motor de liberación. De feito, interrogarse polo carácter sustentável do desenvolvemento e cuestionar o noso réxime de verdades e accións e asumir co coñecemento é un acto de responsabilidade non exento de valores sociais e políticos. Así, as guerras polos recursos, as fontes enerxéticas ou a auga desenvolvense en paralelo á proliferación de supostos desastres naturais, os cales deben a súa magnitude e repercusión a concepcións tal vez un tanto honradas da nosa relación con torno ao que vivimos. Repensar a que chamamos natureza é o obxectivo fundamental das sesións de mañá desta 22ª Semana Galega de Filosofía. Ante a dificultade de manter a dicotomía clásica natureza-cultura, escollimos por título Tecnonaturezas, co afán de mostrar a función de sospeita da filosofía cara aos discursos habituais. As sesións de tarde acollen temas que non podían ser obviados ao someter a análise a natureza e o progreso respecto de Galiza. Tanto a reflexión sobre o territorio, os montes e os ríos, o mar e a pesca ou o agro, como a investigación e o desenvolvemento en Galiza, son puntos necesarios a clarificar cando cuestionamos a noción de progreso que rixe nosas prácticas cotiás. De igual xeito, nas sesións de noite, escolléronse 4 temas claves no debate sobre a sustentabilidade, desde o máis achegado coa ría de Pontevedra ata o que parece máis afastado cos novos desenvolvementos biotecnolóxicos que veñen a poñernos en cuestión cal é a verdadeira natureza do ser humano. Pasando polo clásico, pero sempre controvertido, problema de enerxía ou a sustentabilidade das diferentes culturas humanas. A perspectiva desde a arquitectura, como fusión entre o espacio dado e o construído, clausura esta semana a Galega de Filosofía. Outro ano máis, vos damos a benvida desde a Aula Castelao de Filosofía. Benvidas e benvidos a 22ª Semana Galega de Filosofía. Benvidos, ilustrísimo alcalde de Pontevedra, Miguel Fernández Lores. Su director será de Caixanova, Antonio Gómez Rivera. Grazas pola colaboración das entidades que vostedes representan. A Semade, o agradecemento ao resto das institucións que fixeron posible a organización desta Semana Galega de Filosofía, Deputación de Pontevedra, Colexio de Abogados, Universidade de Vigo. Desde a Aula Castelao de Filosofía, agardamos que as xornadas que hoxe comezan, sexan, cando menos, o que xa tantas veces temos enunciado, un foro crítico que nos permita debater sobre os problemas que nos preocupan e que a súa solución, lonxe de ser sinxela, é como o propio concepto de natureza, rica e complexa, formada por as múltiples ópticas que constituen o pensar mesmo. Ten a palabra Antonio Gómez Rivera, su director xeral de Caixanova. Alcalde de Pontevedra, coordinadora da Semana Galega de Filosofía, profesor Fernando, dirección da Semana Galega de Filosofía, profesor John. É para min unha satisfacción ter a oportunidade de participar neste acto de apertura da 22ª edición da Semana Galega de Filosofía. É especialmente a oportunidade que teño de trasladarles a todos vostedes o nome de Caixanova un saludo moi cordial. Caixanova e a Semana Galega de Filosofía manteñen desde sempre unha estreita relación cunha colaboración que ven desde o inicio, desde fai 22 anos, aínda que nesta ocasión non se celebre no auditorio de sempre. Desexamos que no futuro poidan volver o que foi o seu lugar de encontro, unha vez que rematen as obras do novo centro social e financeiro que a nosa Caixa está a construir na nosa cidade. A 22ª Semana Galega de Filosofía achega un contido sobre o concepto de sustentabilidade e o seu efecto no medio ambiente como soporte físico dos seres humanos e tamén o efecto que ten no eido cultural e identidade como soporte da sociedade. Estes ámbitos teñen en Caixanova un lugar de máxima importancia. Creemos que para cuidar o medio ambiente é necesario promover unha reflexión que abarque todas as direccións da actuación do home nos ecosistemas do planeta. Pero pensamos que as solucións tamén pasan por unha axeitada educación nestas materias.
quixemos poñernos o gran de area e creamos un centro interactivo de educación medioambiental o que denominamos Naturnova. Na súa posta en marcha, contouse que a colaboración das universidades galegas, a Complutense de Madrid e de maneira especial co director dos Museos Científicos de A Coruña. No centro hai 37 módulos distribuídos en tres áreas: Universo, Biosfera e El Hombre e el Medio. No pasado ano, máis de 20.000 alumnos de 275 colexios participaron nas actividades do centro. O total de persoas que visitaron a Turnova acadou a cifra de máis de 38.000. Por outra banda, sabemos tamén que a actividade económica comeza a valorarse en función do seu compromiso social e a súa contribución á mellora do nivel de vida da comunidade na que se desenvolve. Neste senso, CaixaNova traslada o froito da súa actividade económica á sociedade galega a través da súa obra social. Coidamos e apoiamos a nosa cultura. Temos a colección de arte galega máis completa do mundo e a máis alta actividade cultural da nosa comunidade. Contribuímos á mellora da cualificación do capital humano de Galicia. A Escola de Negocios ten un ben ganado prestixio a nivel do Estado. E facemos posible, a través do Instituto de Desarrollo de CaixaNova, a realización de estudios importantes sobre a situación actual e o futuro do tixido industrial e empresarial dos sectores económicos máis vencellados á nosa comunidade. Un exemplo é o estudio sobre o sector do viño, estudio que foi asumido pola Administración Autónoma como plan director da súa actividade en relación con este sector. En definitiva, queremos que os sete sectores productivos máis importantes da nosa terra sexan analizados, co objetivo de aportar unha información moi útil para plantexar as súas estrategias de futuro. E xa finalizo agradecendo a súa atención e co desexo de que esta 22ª edición acade de maneira plena todos os seus objetivos. Moitas gracias. Antonio, Fernando, profesor, queridas amigas e amigos, bons días de novo a todos e a todas. Inaugurar con vos de novo esta semana de filosofía resulta un dos principales acontecementos do ano, xa que este foro, pola súa veteranía e o valor cualitativo das súas sesións, constitúe algo máis que unha simple sucesión de conferencias. A Semana de Filosofía da Aula Castelao é o río polo que flúe anualmente parte da alma desta cidade, o respingo máis profundo da nosa tradición racional, o lugar no que as palabras se deteñen tranquilas neste mundo hiperdotado de mensaxes entre os que case non dá tempo a pensar que conteñen. Esa inxente cantidade de palabras penduradas nos atrís, escritas nos xornais, recitadas nos ensaios, alumbradas nas cátedras, descritas daquela maneira nos telexornais e vociferadas nas tertulias radiofónicas, necesitan de espazos como este para recibilas, mimalas, facelas nosas, construílas e convertílas en pensamento, en guías para acción, en alimentos de futuro. A semana é, en definitiva, unha vacina de intelixencia contra a voráxine, a velocidade e o pensamento útil. Este ano, ademais, o motivo temático é a sustentabilidade, unha palabra que exemplifica con sentido da actualidade esa extenuación na que caen os conceptos maltratados polo delito invisible da manipulación semántica. A toma de conciencia sobre os problemas que reporta o desenvolvemento social e económico do planeta está na orixe deste controvertido termo, que hoxe tanto serve de bandeira a ultraliberal desarrollista que preside o goberno deste país, como de palabra estrela da campaña publicitaria institucional dunha empresa multinacional con tubería directa ao fondo da nosa ría e chimeneas que debuxan altivas a liña do noso ceo. Porque neste momento, os debates máis interesantes e eruditos que xenera a sustentabilidade do punto de vista social refírense á utilización desta palabra no ámbito do marketing e a influencia corporativa.
Cada pontevedrés que escoita a radio está sometido a un grande número de impactos diarios que vencellan a ENCE coa sustentabilidade. Impactos, lóxicamente, pagados e co obxectivo de cambiar conciencias, de calmar excitacións, de revertir un estado de cousas que non lle é favorable. De pouco serve que esta palabra, a sustentabilidade, nacese da conciencia crítica do mundo, da mirada alternativa, da loita por un mundo máis xusto e equilibrado. Do outro mundo é posible que hoxe resume o pensamento de tendencias humanistas e liberadoras. De que maneira podemos entendernos para non continuar destruindo os valores naturais do planeta? Traído ao ámbito social, pídome ao corpo facerlles a todos e todas vostedes unha confesión sinceira. Sinto un especial orgullo por ser alcalde desta cidade no momento en que está dando resposta tranquila, ordenada, racional e civilizada ao envite dunha grande empresa na súa ubicación actual que representa un grave problema ambiental para o noso futuro colectivo. Non está o mundo por estes pagos acostumado a ganar batallas legais e públicas ao gran capital financeiro do que Caixa Galicia é só unha pequena parte. Queremos seguir plantando cara a posturas tan demagóxicas como a única lei que serve aquí é a creación de riqueza, pronunciada polo presidente Fraga e que resume o seu posicionamento en torno á sustentabilidade. Levamos con honra e dignidade que os quintacolumnistas do poder autonómico e da empresa nos vilipendien nos seus medios. Utilicen sesudas análisis para convencer aos cidadáns coas súas monsergas e realicen billonarios investimentos para manter unha rede de opinadores cautivos para o ben da súa causa. A que chaman moitos aquí a guerra de ENCE é sobre todo unha guerra de opinión sobre a sustentabilidade. Donde están os límites, donde está o ben, donde está ben ou mal utilizada esa palabra. Nós temos ben claros donde comeza e donde termina. Tan claro como as augas limpas que estamos a lograr no Lérez e que desexamos tamén para a nosa ría. Como urbanismo contido que promovemos é o territorio que desexamos nun país reconfortado consigo mesmo, amável cos seus recursos, máis atento á súa rendibilidade social e colectiva que ao beneficio que uns poucos poden extraer deses recursos. Así proxectamos tamén as teses de sustentabilidade á xestión do núcleo urbano, un espazo en plena transformación para convertilo en exemplo de dinámicas cidadáns sanas, amables e de escala humana. Estamos ganando superficie para que os cidadáns poidan disfrutar da súa cidade. Estamos logrando que as prazas, as rúas, os parques de Pontevedra se convirtan en espazos de convivencia, de vida, cheas de ritmo e de alegría. Estamos dándolle a volta á cidade, recuperando os sinais da nosa memoria colectiva, cambiándolle aquel carácter tristón e grisallo de aianos, interpretando os nosos espacios con linguaxes contemporáneas, limpas e variadas. Estamos facendo, permítanme decilo, con valentía e arroxo, posicionados contra a medianía, a incultura e os espíritus regresivos. Pontevedra cambia con gran sensibilidade, pero tamén coa gran carga enerxética que nos transmite o amor polo noso e unha grande confianza no porvir. Pero por moito que en Pontevedra nos pareza unha palabra sobre a que pivota parte do futuro da cidade, a sustentabilidade non só ten que ver con reorientar o uso que facemos do territorio e os recursos naturais. Tamén ten relación con outras perspectivas as que nos aboca o estilo de vida actual e que chegaron a formar parte da nosa realidade cotidiana. Moitas persoas chegaron a ver con naturalidade a chirriante competencia alimentaria que se escenifica nos nosos supermercados, auténticos templos da abundancia que reflexan un case paranoico xeito de alimentarnos, cheos de invencións derivadas do marketing, do xogo das palabras, dos excesos de envoltorios, das chirriantes campañas publicitarias que invaden os nosos domicilios. Un gran número de persoas teñen por natural utilizar o automóvil de maneira intensiva, ese obxecto que convertiron nun dos tótens do poderío personal e apariencia. A toma de conciencia sobre os problemas que reporta o desenvolvemento social e económico do planeta está na orixe
Sortei. Estes dous, decía, estes dous son algúns exemplos de como a sustentabilidade debería imbricarse como filosofía en todo o sistema económico que debera, ao meu xuízo, producir para satisfacer e non, como ocurre até agora, producir para competir creando necesidades que hai que satisfacer. Seguiremos procurando para Pontevedra e para Galiza unha acción pública sustentável para o noso territorio que consiste en non decir sí a todo, como se fósemos vasallos da avaricia, e disculpe a alguén se lle parece moi antigos e pasados de modas estes xeitos de definir o momento que vivimos. Coido que aquí, neste lugar, donde as palabras perden ruido para gañar claridade, é dos poucos nos que aínda se pode falar destes asuntos que concurren nun mundo cada vez máis atento ao estado da súa pel, á saúde do seu corpo. Grazas por vir a Pontevedra para falar de sustentabilidade. O gallá que disfruten destas sesións, que alimenten o debate coa súa intelixencia e que gocen poñendo en común as reflexións que se desgranarán durante toda esta semana. E grazas sobre todo por convertir Pontevedra nun foro sobre este importante aspecto do noso futuro, por facer da nosa cidade un escenario de tan actual debate, por axudarnos a limpar as telarañas dunha palabra que debe recuperar o sentido e a sensibilidade, aínda que na voráxine dos días eso resulte unha inxenua utopía. Moitas grazas.